disculpar porque vou ler con moitas dificultades o que escribí, dificultades por culpa da electricidade. Camaradas de Xeira, Mocedade Comunista, latexan e funcionan como as aurículas e os ventrículos dun mesmo corazón. Xeira, a FPG, outras organizacións, outros grupos, outros elementos da nosa sociedade, algúns aínda non suficientemente coordinados, todo se andará, porque os fins que as súas organizacións, as subxectividades que o integran, arelan a cadar son as mesmas. A independencia da nosa patria en forma de república e o socialismo como lei de vida do que a Comuna de París chamou daquela o xénero humano, le genre humain. Sei que esta non é a terminoloxía vixente, pero quero traer en homenaxe á Comuna de París. Un saúdo das e dos camaradas da frente é o que eu agora teño a honra de vos transmitir. E por parte os parabéns entusiastas, tamén de FPG, pola potencia, intelixencia e formidável espírito unitario que cada día demostrades os militantes de Xeira na vanguarda da vida política galega e non só da actuación meritísima pola vosa parte no medio estudiantil. Botemos agora, se mo permitides, unha vista atrás na historia. No ano 1948, os Estados Unidos e o grande capital preparaban para España un réximen capitalista homologável aos da Europa occidental. Adiaron este proxecto, estes plans, este contubernio, porque Franco e Eisenhower se fixeron de pronto irmãos. Daquela, no 1948, insisto, escribiu Castelao na nosa terra do exilio estas verbas proféticas que están ocultas polo galeguismo reaccionario que domina boa parte da historia cultural de Galicia e do cal volveremos falar. Di Castelao, en 1948, agora Franco quer facer un rei do fillo de Don Juan nun país que xa deixou de ser monárquico e que só é apto para vivir en república. Claro está que non excluímos a posibilidade de ver realizada esta experiencia, porque os españois sempre están na cuarta dimensión, no reino do absurdo, pero non lle arrendamos a gañancia aos que intenten por no trono no trono que deixou Baleiro Alfonso XIII, a non ser que a tiranía sexa eterna en España. Fin da cita de Castelao. Tralo adiamento, Franco Eisenhower tardou 30 anos en cumprirse a profecía de Castelao, pero cumpriuse. Por mandato de Franco foi rei o fillo de Don Juan e tamén o está a ser o seu neto agora. Foron axentes do réximen, do novo réximen, do réximen actual que estamos obrigados a derrocar nós, vos, todos os vivos, foron axentes os Borbóns, o Departamento de Estado norteamericano, o grande capital, o alto clero católico, o exército e os corpos represivos, o movimento nacional,
os grupos de oposición moderada aos que se sumou un PSOE inoperante, enfeblecido e toxificado. Os galeguistas de última hora. Tamén se sumaron as dereitas nacionalistas vasca e catalá e tamén o eurocomunismo, non debemos esquecer nunca. Sumouse a Constitución do actual réxime, o eurocomunismo ou carrillismo que cos demais aceptou a monarquía, a bandeira non só roja, sino roja igualda, a marcha real e o mando hexemónico da burguesía só a tutela do imperio dos Estados Unidos e da OTAN. A esquerda independentista galega foi posta, tan pronto como se implantou o novo réxime de 1978, foi posta fora da lei. Nacía o vixente réxime borbónico, o réxime que, como digo, estamos chamados a derrubar. Esa é a nosa tarefa prioritaria, derrubar o actual réxime político. Acontece, sen embargo, que no día de hoxe, aínda que, como anunciaba Castelao no ano 1948, a tiranía parece eternizarse. Importantísimos sectores do pobo español, sin embargo, e dos povos e nacións que, como a nosa, están asoballados por España, por o Estado español e os seus gobernos, mobilízanse neste momento e amósanse cada vez máis dispostos a remudar o réxime borbónico e transfranquista que padecemos, incluso dispostos a crevar, a rachar os grillóns que ameazaban con facer, como decía Castelao, eterna a monarquía, eterna a tiranía. É o noso labor, polo tanto, dictado pola lógica ineluctable dos acontecementos, procurar alianzas unitarias da esquerda independentista para que conviva esta en Galicia e na hora presente con formas e grupos que, aceptando o principio universal de autodeterminación dos povos, non sintan a independencia do propio como prioridade. En España ninguén sinte como prioridade a independencia de España. Sentímola nós, os vascos e os cataláns, evidentemente. E os países cataláns, quero dicir. É preciso que os independentistas e comunistas galegos traballen en todos os escalóns de base e de responsabilidade nas alianzas unitarias para consolidarmos estas e favorecermos a mellor xestión orgánica do movimento que corre en dirección da República Galega independente nun mundo liderado pola sometido á canga capitalista. E unidos lealmente cos outros afíns que temos fora de Galicia, en España e no mundo, daremos pasos adiante. Dentro, o vento da historia sitúanos en Anova, hoxe sitúanos en Anova IN, que contribuímos a crear lealmente con noso traballo. Debemos agora facilitarlle a Anova camiños, estrados, ben estrados e limpos, e arredala a organización de falsas e retortas
vías de engano e intriga que poden rematar nun deses episodios de traición que soe argallar con experiencia e astucia infinitas o galeguismo reaccionario. Falo do galeguismo de Filgueira Valverde, do galeguismo que só o comando de Ramón Piñeiro colaborou en forma moi activa na creación e no levantamento da prisión que é o actual réxime español e autonómico galego. Falo do mesmo galeguismo de dereita que quer agora colocarnos a nós e a máis que a nós fora do proceso de unidade popular de Galicia para logo despois deixar morrer ese mesmo proceso de inanición. Xa o ten feito moitas veces ese contingente de persoas tóxicas para o país que se van sucedendo xeracionalmente, que se van reproducindo. Aqueles galeguistas de 1936 que non querían o Frente Popular, que non querían a Castelao collido do brazo do noso camarada Lois Soto, e tamén non un Bóveda fraternalmente unido ao comunista e patriótico Benigno Álvarez, hoxe os sucesores deses galeguistas reconvertidos en diversas e voláteis mutacións, diríamos que conspiratorias, o xeito dun diabólico Pokémon en transformismo permanente, están a facer o posible por expulsar Xeira, por valer a FPG, por vasoirar de todo núcleo, individualidade, suxeito ou Varela activamente revolucionaria de esquerda independentista, expulsalo dos órganos de unidade que nós mesmos creamos. Unidade Nacional Popular que representa en estes momentos a nova IN e Maré nesta hora da Galicia asoballada sin ningún tipo de discusión. E tratarán, e xa tratan, de cortar os lazos que nos unan con forzas de ámbito galego, aínda que estean estas dispostas a exercer e realizar un pacto histórico pola ruptura democrática e o dereito de autodeterminación. Nós non imos autolimitarnos, nin moito menos retirarnos, e seguiremos facendo honor á palabra dada. Moito menos temos pensado en guruñarnos no tribalismo e na parroquialización, e outros querían que así fose, esquecendo o programa independentista e internacionalista polo que outros e outras sofreron, padeceron, recibiron mesmo morte violenta antes de nós estarmos aquí, e tamén despois de algúns estarmos aquí. En fin, confortados, finalmente, polo triunfo de Lenin en Ecuador, á espera da victoria de Mélenchon en Francia, ollando con esperanza permanente
a supervivencia do laicismo pan-árabe socialista en Siria, miramos un marco mundial no que o imperialismo se ven espasmódicamente perde poder global. Apliquemos, pois, os nosos esforzos á porción de humanidade que nos é propia, Galicia, e traballemos sen lecer, sen descanso, por atinxirmos as metas que a historia e a ética materialista nos impuxeron como deber. Camaradas de Xeira, eu vexo-vos a vos, mozos e mozas, inatacáveis os ácidos e infusíveis o soplete. Como dixera Castelao, con imaxe noblemente metalúrxica en determinada ocasión do seu exilio e como presidente do noso goberno, o Consello de Galicia. Certamente, entre todas e todos, seremos capaces de facer realidade aquilo que agora é só necesidade. Saúdos as compañeiras e os compañeiros que connosco acreditan, como nos o facemos, que a Nova debe ser verdadeiramente unha irmandade nacionalista e non outra cousa. Aproveito a ocasión tamén para saudar, ainda que aquí non se encontre físicamente, pero sí sei que de espírito, a Xosé Manuel Beiras, sen cuxa dirección e pensamento así teórico como práctico non sería posible nin a nova irmandade nacionalista nin a vastedade que En Maré é e seguirá a ser en ondas ascendentes como as do poema de Mendiño para desconcerto e pavor do inimigo. Saúdos comunistas, República Galega.